Son de Pedrafita de Cebreira. Agora estou no paro, de conductor. Estar cos meus fillos, xogando, paseando, facendo cousas. Agora estou en cuarto da ESO. Matemáticas e tecnoloxía. Para mellorar a miña situación laboral, intentar mellorar a miña situación laboral. Moito. Apórtame cultura e sabiduría. Non é fácil, pero apórtache moito despois para a vida laboral e para a vida personal. É maior a experiencia que despois o sacrificio. Intentar buscar un traballo mellor, co que digo. Por suposto que sí, por todo. Polos profesores, polo centro, polas facilidades que dan para estudiar neste centro. Moi a gusto, moi ben.